Chámome Josefa, nacín no 53, son de Ponteceso, Corme. Antes non había moito traballo. Tiñanos que andar as algas, e despois só percebe, porque era un mundo moi pobre naqueles tempos. Pero agora xa é outro mundo que é máis fácil, porque hai outros traballos, e agora é máis fácil. A ver, eu quedei viúda con 19 anos, porque me caseime con 17. E o meu marido foi para a mercante. E quedei viúda con 19. E para min non foi tan fácil, porque tiña que sacar un neno adiante, un neno pequeno dun ano, e paseino mal. Eu traballei en algas, en percebes, que fun percebeira, anduven a todo. Hasta traballei no Ayuntamiento de Ponteceso. E, como un supoñere, como muller, pois tiña que facer todo, pero como un home, de embarcar non. A ver, como muller, cando me quedei viúda, pois eu tiña que facer moitos esforzos para sacar un neno adiante, pero aunque sea fregando, aunque sea lavando platos, aunque sea todo, tuven que facer. Todo. Antes tiñase que facer máis esfuerzos, porque non había o que hai agora. Ora é máis fácil para a juventud, é máis para todo. É máis fácil, porque agora teñeno todo. E antes nin había auga nunha casa, nin había unha lavadora, e tiñase que ir ao río. Mi hijo é percebeiro, ten unha embarcación, a ver, tamén traballa no seu, e non... O del tamén é bruto, o do mar é bruto.